todos sabemos, a Real Academia Galega elixeu como persona para adicarlle este ano o Día de Letras Galegas, pois unha persona certamente singular, a María Victoria Moreno. E digo singular porque é cacereña, extremeña de orixen, pero é galega de vocación. Puedo asegurarles que María Victoria Moreno fue una mujer adelantada a su tiempo, siempre comprometida con las causas justas e identificada con las clases más desfavorecidas. Algunos de sus libros fueron censurados y en su labor por la defensa de la lengua galega impartió muchos cursos de galego, no solo en las diferentes ciudades de Galicia, sino también en pequeños pueblos clandestinamente. O Día das Letras Galegas naceu, como decía moi ben o conselleiro, no ano 1963, unha iniciativa privada da Real Academia Galega, seguramente unha das iniciativas máis felices que tivo a institución cultural. María Victoria Moreno foi unha profesora e foi unha profesora militante. Por tanto, tamén, como decía o conselleiro, reivindicamos os profesores e reivindicamos os profesores comprometidos. Cualquera que se xa escolla, normalmente é superior a resposta da sociedade, das institucións, aquilo que incluso inicialmente se podía prever. E esperamos que neste ano pois así suceda. Sumámonos de forma moi especial ás celebracións do Día das Letras. Este ano, ademais, fixemos un especial esforzo cunha oferta, creo que moi variada e moi transversal, facer unha homenaxe moi especial a ela, ás mulleres, ás letras, coa estrea da primeira película de ficción sobre Rosalía de Castro. Podíamos decir, sin temor de equivocarnos, que a celebración das letras galegas é moito máis que un día. Sumamos esforzos, coordinamos esforzos para ter unha programación pois ambiciosa, cun obxectivo promocional, favorecer a promoción social e cultural da nosa literatura e da nosa lingua.